one foot in front of the other. Dolphins can swing. Though nothing will keep us together. We can beat them forever and ever. Oh, we can be heroes just for one day. Eu empecé con 7 anos, aquí nesta praia que teño detrás. A verdade é que non é un deporte que eu pensaba facer dende pequeniño. Eu empecé como a todos en fútbol, facía algo de natación, pero o meu irmán practicaba piragüismo, dábaselle ben. Meu primo, que é ahora o presidente do club, daquela xa estaba no equipo nacional, xa tiña medallas internacionais e todo, era un referente, sabes? Eu non sei, gustoume o tema da piragua na praia, en verán. Tamén che digo que só no verán, pero no inverno non me atrevía. O que pasa é que dábame moito medo, o que era a profundidade, ver a escuridade do fondo, non ver a area, non ver tal. Entón botín un pouco para atrás un aniño, 2, e despois aos 9 anos volvín xa ata ahora. Eu creo que nunca chorei tanto na miña vida. Eu fui chegar á meta e o único que quería era coller a mochila e volver para casa e non ver máis unha piragua. A seguinte proba xa foi un pouquiño máis divertida, xa non tiñas ese medo da competición, de ver tanta xente. Daquela éramos moitos rapaces, nunha proba, 100 e pico, así que daba impresión. Os primeiros 3, 4 aniños, os veráns, eso era disfrutar 100%. Ali non tiñas preocupación nin do entrenamiento que era, nin o único que viñas era pola mañán, botabas unha horiña aquí na auga cos compañeiros xogando, esos eran os mellores anos, a verdad. Despois xa, a medida que vas collendo forma, vas tendo un entrenamiento, eso xa pasa un pouquiño, sempre tes que buscar a diversión, pero é un pouquiño máis seria a cousa, sabes? Eu empecín a ganar medallas sin querer prácticamente. Eu estaba remando, pasaba moi ben e tiña un entrenador, Javier, que sabía moi ben o que tiña que facer conmigo, sabes? Entón, pois, el dábame pinceladas, entrenamentos así suaves, tal, pero que era un proxecto de futuro, sabes? El íbame formando pouco a pouco e xa con eso que me daba el, pois, xa me valeu para empezar a gañar as primeiras medallas. Eu non sabía o que era o CGTD cando me chamaron de lá. A verdade é que pensín que era un sitio onde solamente se iba a adestrar piragüismo e tal. Eu cheguei ali o meu primeiro día, eu entrei 2 semanas máis tarde do resto dos compañeiros e non sabía o que era. E a verdade é que foron os 4 anos de entrenamiento xa a nivel un pouquiño máis, non diría profesional, pero que te dedicas un pouco máis a elo, foron os 4 anos mellores do piragüismo para min. É un estilo de vida, o CGTD. A verdade é que tiña moitas ganas de irme a Sevilla. Eu tiña compañeiros que xa estaban alá e xa vía un pouquiño como iban as cousas. Eso era, a min daba a impresión de que se chegaba ali era como que xa había cumplido todo o que tiña que cumplir no piragüismo. Unha vez que estás ali xa é alto rendemento, sabes? Sí que teño unhas cantas medallas xa de campeonatos galegos, campeonatos de todas as distancias, modalidades, despois tamén facíamos ríos, maratóns, e que aquí en Galicia hai moitas competicións. Campeón de España entre K1 e K2 xuntos, e K4 xuntos, sí, unhas 30, máis ou menos, 30 medallas. Un día chegou o noso entrenador de Sevilla e díxonos, mira, vamos facer queren organizar unha regata en Exito, imos levar os 4 mellores do ranking que hai ahora mesmo, e
sondes vos. Nos, claro, nos a Exito, todos os gastos pagados, dabanche a roupa, dabanche todo, un viaxe. E a verdade é que foi unha experiencia, xa che digo, xa non só o que é remar no río Nilo, a xente da Lita, senón ver todas as ruínas, o estilo de vida que teñen ali, os mercados, o turismo que fixemos ali en xeral foi a experiencia que me levo. Na corda floxa, porque xa este ano, ano pasado, no equipo en Sevilla non saiu como esperaba, aparte non teño recursos económicos, faltame un poquinho de motivación e tal, entón estou así un pouco vendo a ver que pasa, a ver se as cousas póñense un poquinho máis fáciles para poder adestrar, porque penso que eu vivo na miña casa ahora aquí en Portonovo, teño que ir todos os días ao CGTD, ir a Verducido, todos son moitos gastos, despois os estudos, que eu non quero perder os estudos, e a verdade é que é complicado, estáseme facendo moi complicado. O que é o nivel, o alto nivel, estar preparando un selectivo, ter o obxectivo de ir ao campeonato do mundo, entrenar todo o verán e todo eso sí que pensín en deixalo, pero que é a piragua, remar, entrenar, eso nunca, eu penso que nunca. A miña familia, ten un asador, un restaurante, entón, pois, por A ou por B, acabei botando unha man ali, agora un pouquiño xa con máis compromiso que ao principio, entón teño, poderíase dicir que son un traballador do meu asador, teño unha responsabilidade a día de hoxe que non a tiña antes, pero que estou acollendo con moito gusto e teño un plan de futuro, pois traballar ali na parrilla, ahora que ven de cara ao verán, pois botar as miñas oriñas, pero tamén é do que vivo. Teño moi claro que do piragüismo non vivo nin vou vivir, entón teño que buscarme ou sacarme as castañas do lume como poda. Pero agora cando empece o verán, a min non se me ve o pelo, xa che digo, eu métome aí na cociña e se teño que botar todo o día, boto todo o día. Un deportista dun equipo nacional que non fun valorado ou ao mellor ou non tiven as axudas como outros deportistas, eu penso que deberían botar unha man máis en xeral os deportistas que teñen ali no alto nivel e os que veñen por debaixo. A Federación Española non se pode centrar nos 4 deportistas que ten preparando os Xogos Olímpicos. Tiven que pagar 1.640 euros para ir a un campeonato do mundo. Conseguir unha beca sí que a verdade é que xa penso que ainda por riba, se fago o que me gusta e me dan cartos por elo, xa non podo pedir máis. Entón eu penso que eso sería unha motivación. Eu sempre fun máis de tirar no equipo nacional ou así, tirando un poquinho máis para os K2 e os K4, os barcos de equipo, é unha conexión co teu compañeiro, e máis eu que teño a sorte de poder facelo K2 co meu compañeiro Fran, que levo xa con el 6-7 anos remando xuntos. Todos os que estamos a día de hoxe, non sendo mellor algún rapaciño novo e tal, se lle dis de ir a outro clube, que che parece se pa ano que ven entrenas neste clube e tal, danche unha piragua, por exemplo, eu penso que todos che dirían que non, é como unha familia, isto xa é unha familia que xa non nos importa, non vamos por ningún tipo de interés, nin nada polo estilo, o sea, nos conformámonos co que temos, xa sabemos que non vamos ser nin Saúl Cravioto, nin un David Cal, somos xente que ven a pasalo, é un hobby, pasalo o rato, 2-3 horiñas ao día, é suficiente.
Os inicios do club foron no 1984. Cando veio unha persona que traballaba en Viveiro, era piragüista e fundou o club. Desde aquela empecé eu a remar con el, chamase Marcos do Riego. O club continuou durante 5 ou 6 anos máis. Houve outro club en Viveiro que se chamaba Santa Rita de Galdo. Os dous clubs fixeron a trayectoria de Club Viveiro Piragüismo. Na actualidade temos sobre 50 palistas, repartidos nas categorías desde Benxamín a Senior. Aquí temos unhas boas condicións, temos unha boa lámina de auga, as instalacións están á beira do río Landro. Temos un sitio moi peculiar, dado que temos sempre vento constante, temos que sumarlle as corrientes de marea que suben e que baixan, e despois todo o empedrado que temos na ría de Viveiro, non? Eso supón que enseñarlle a remar aos nenos e estar pendiente de que non se escapen, de que non vayan pas pedras, de que non tal, pois vexo moito máis complicado que aprender a remar nun embalse, non? A Mariña é unha zona, digamos, turística no Brao, entonces notase moito aumento de palistas. Mais o problema que temos nesta zona é o clima, que é un clima duro no norte, enfocamos máis o clube ao Brao. O piragüismo, cambio, a base sigue sendo a mesma, non? Independentemente do cambio de materiales, das embarcacións, todo foi fluctuando moitísimo, non? Foi unha cousa que foi evolucionando, como calquer outro deporte, evolucionou moitísimo. Cando eu empecé, había 100 nenos, había que remar por turnos, cada barco pertenecía a 3 rapaces. Era todo máis complicado, porque había menos medios, pero máis bonito. O tema do deporte evolucionou moito, pero a sociedade involucionou. O deporte, efectivamente, materiales, o clube medrou moito en canto a calidade, pero creo que a sociedade é a que vai menguando. O noso clube tuvo unha evolución nos últimos anos positiva, digamos, de aumento de fichas, aumento de actividade. A federación volcouse moito na provincia de Lugo, eso notase nos padexeiros e máis na actividade do clube. O máis importante é que pasen ben, porque se o pasan ben van querer volver, van a querer vir, e eles solos van a querer adestrar. O máis importante é que o pasen ben, que disfruten, que aprendan un deporte bonito e pouco máis. A filosofía do clube é, digamos, educar as palistas no deporte e na vida saudable. Empecé co piragüismo no 96, encargándome dos nenos 3 anos. Somos un clube pequeno, os maiores sempre nos fixemos cargos dos nenos que quixeron aprender. Digamos que o clube somos todos. Os meus irmáns maiores practicábano, apunteime e sempre me chamou a atención. Vio un deporte moi completo, aparte vía que había moito opositor que facía piragüismo, como que era un deporte que favorecía moito a eso. E metíme aí pois de pequeno e xa quedei. Porque eu con 38 anos teño a mesma ilusión que o día que empecé. Son un apasionado das regatas, de viaxar. A mí encántame este entorno. E depois gustame os nenos, gustame estar con eles, gustame rirme con eles, ser un neno máis e non perder a ilusión. Non perder a ilusión porque ao final é un deporte e hai que pasarlo ben. Aquí non temos universidade, entonces vemos un parón desde os 18 anos hasta que a xente encontra traballo, 27, 25. Pero últimamente en estes anos dedicámonos un pouquiño máis aos 1000 metros. Parece que este ano estamos empezando a preparar máis o maratón outra vez. Solemos centrar a temporada en inverno o Campeonato Galego o Campeonato de España de 5000 metros. E logo, pois eso, temos un par de citas, preparamos a Copa de España de 1000 e este ano tíamos pensado preparar o maratón. Eu opino que non debería neste momento haber competicións, salvo as oficiais. Campeonato Galego, Campeonato de España, o sea, moi específicas. Evidentemente, vanse facer, temos que ir, cumprir o reglamento como se poida e a seguridade, pero non estou a favor deso. Estamos planteándonos acudir máis á zona de Asturias, porque a comunicación nosa, digamos, é mellor co norte, Asturias, Cantabria, que o sur. O ano pasado, máis contamos co patrocinio do Hotel Urban Viveiro. Estamos moi agradecidos polo esforzo
que fai polo patrocinio do clube. Quero agradecer o esforzo da Federación, da Deputación, do Concello e da Xunta de Galicia, porque sin todos eles non poderíamos existir. Agradecer a verdade á Federación que no confinamento penso que fixeron un moi bo traballo e tiven a sorte de poder levar un kayak ergómetro para a casa e penso que fixeron unha moi boa labor. A nosa principal ilusión é profesionalizar o deporte do piragüismo, que vemos que é digamos, o que lle falta para ser un deporte recoñecido e apreciado.